primeiro punto na orde do día a aprobación das actas anteriores, que veñen a ser do 28 do 11 do 24, do 20 do 12 do 24, do 30 do 1 do 25, do 4 do 2 do 25 e do 27 do 3 do 25. Votos a favor? Non se vota? Perfecto, pois mellor. Entón pasamos ao primeiro dos dous acordos que temos, que a aprobación se procede da proposta dictaminada da Alcaldía e Presidencia de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2025. Certo que se fixera a principios de ano unha aprobación que rondaba 200.000 euros, esta ven rondando os 109.000 euros, no mesmo hai facturas que tiñan contrato e outras que non, todas elas tiñan partidas, o que nos din dentro dos servizos técnicos é porque cuestións propias da administración non se puido ter resolto previamente. Calquera cousiña que queran comentar, aquí estamos a disposición. Boa tarde, membros da corporación e veciñas e veciños de Cerceda. Sobre o recoñecemento extrajudicial de créditos de maio de 2025, pois nós, desde o PP de Cerceda, volvemos ao mesmo que xa comentamos nos anteriores recoñecementos extrajudiciais de crédito, que xa foi un en xuño de 2024 por un importe superior aos 985.000 euros, en setembro outro no entorno dos 200.000 euros, en marzo de 2025 outro recoñecemento extrajudicial de créditos en torno aos 200.000 euros. Estamos no entorno dos 200.000 euros no recoñecemento extrajudicial de crédito de maio de 2025. O que vemos é que empézase a normalizar o uso do recoñecemento extrajudicial de créditos para pagar facturas de contratos que ou se contratan indebidamente ou que se quedan sin crédito nas contas. Esta xa sabemos que é a fórmula xurídica que hai para poder pagar aos provedores que se lle contratan traballos e que se reconoce que xa fixeron os traballos. Entón, polo principio de que a administración non pode enriquecerse ilícitamente, o recoñecemento extrajudicial está para poder pagar aos provedores que se contrataron ou indebidamente ou que se quedou sin crédito nas contas para poder afrontar este gasto. Entón, volvemos ao mismo. Estamos en maio, xa houve un en marzo, xa houve outro en setembro e xa houve outro en xuño. Se sumamos o importe dos recoñecementos extrajudiciais de crédito que levamos en menos dun ano desde xuño de 2024, estamos cerca do 1,5 millón de euros en base a recoñecementos extrajudiciais de crédito. Parece que se utiliza xa esta fórmula como algo habitual, cando o habitual é que se saque un prego ou que se faga un contrato menor e que se pidan os 3 presupostos, os 3 orzamentos, e que se poida, de alguna forma, xustificar a necesidade e o cumprimento da lei de contratos. Porque isto, recordemos que é un concello de administración local e está suxeito ao cumprimento da lei de contratos. Podemos facer o que nos pide, de alguna forma, temos que resolver, pero vese a ausencia de planificación. Isto é o que nós vemos. E despois, entrando xa a lista de facturas, 17 facturas mensuais da Cámara de Comercio da Coruña, 44.000 euros. Hai facturas de 2023. Volvemos ao mismo que xa dixemos en anteriores recoñecementos extrajudiciais de créditos. O contrato menor ten unha duración dun ano, ten un importe máximo de 15.000 euros para un servicio e ten unha natureza de urxencia. Se hai un servicio que se contempla que vai durar máis dun ano ou un servicio habitual, o normal é tramitar un procedimento aberto. E isto digo a lei, non inventamos nós. Entón, a Cámara de Comercio, 17 facturas mensuais consecutivas por servizos prestados entre agosto de 2023 e novembro de 2024, con un importe superior a 44.000 euros. A lei de contratos nesto é bastante clara nas posibilidades do uso do contrato menor. Volvemos ao mismo.
levámoslo dicindo desde xuño de 2024 e desde o primeiro recoñecemento extrajudicial de créditos que se presentou en xullo do 2023 no inicio do mandato. Vale. Volvemos, hai outra factura. O mantemento da EDAR, de Espina e Delfín, 5.430 euros. Xa sabemos que están elaborando o prego. Levamos insistindo tamén o mesmo tempo. Están elaborando o prego, pero o que comentábamos estes días, esta situación que vai durar, canto vai durar o da elaboración do prego? Este mantemento da EDAR leva caducado o contrato desde 2020. Entendemos que os trámites administrativos que levan o seu tempo e valoramos a proactividade no sentido de elaboración do prego, pero que desto xa falamos en varios plenos. Vostedes estarán tan aburridos como nós de que se siga pagando facturas do mantemento da EDAR, que antes eran dun importe inferior. Agora xa subiu a 5.430 sin concurrencia de ninguna outra empresa para poder ofertar o mantemento da EDAR. Isto é o que, de alguna forma, lle pedimos. Non pedimos que se pare o servicio, pedimos que se xustifique o cumprimento da lei de contratos, porque é unha administración, non é porque nós queiramos, é porque está obrigada. Se nós poñemos a tramitar como se fose unha empresa privada e nos decidimos a adxudicarlle a quen nos cae a mellor, pois podémoslo facer. Pero que a lei é o que di, que hai que cumplir e pedir os 3 orzamentos. O renting de vehículos da Policía Local, Grupo Izvale SL, servicio estructural e continuado, pero non consta nin contrato nin licitación, do que tamén aparecen facturas nos recoñecementos extrajudiciais de créditos anteriores. Xa lle avisa o servicio de intervención en anteriores informes. Entón, xa sei o que me vai dicir, sinceramente. Antes porque non había intervención e agora porque hai intervención e falla reparos e non fai caso. Seguimos igual. Nos, en cada pleno de recoñecemento extrajudicial de créditos, pedimoslle que medidas vai adoptar para que isto vaya a menos, para que o uso do recoñecemento extrajudicial de créditos que se vaya minimizando. Díxonos que quedan poucas facturas, e siguen aparecendo facturas, e seguimos pensando que van a aparecer máis, sinceramente. E vai nos dicir, é que non nos mandan as facturas. Pois houve algunha empresa a que lle rexeitaron o pago porque pasaron de 4 anos das facturas de cando mandaron as facturas. Entón, o recoñecemento extrajudicial de créditos, desde o noso punto de vista, é unha fórmula xurídica que evidentemente hai que utilizar, pero de forma excepcional. E aquí xa levamos 4 recoñecementos extrajudiciais de créditos en menos dun ano. O importe entre os 4 recoñecementos pois está rondando cerca de 1,5 millón de euros. Entón, xa lle avisa a intervención, antes porque non había intervención, agora porque lle avisa e vai seguir para adiante. E despois hai unha cuestión que é o informe 1415 de 2020 do Tribunal de Contas sobre o uso do recoñecemento extrajudicial de créditos polas entidades locais, que indica a reiteración sistemática de recoñecementos extrajudiciais evidencia deficiencias na planificación orzamentaria e na contratación pública, que de non correxirse poden derivar en responsabilidade contable ou disciplinaria. Nós, sinceramente, queríamos formular a pregunta ao Servicio de Intervención a ver que opina sobre se está dando esta responsabilidade contable ou disciplinaria. Porque 4 recoñecementos extrajudiciais de créditos en menos dun ano natural, queríamos ter a oportunidade de ter a opinión do Servicio de Intervención. Gracias. Ben, hai unha cousa que me chama realmente a atención. E son 16 facturas presentadas pola Cámara de Comercio. Entón, entendo que 16 facturas é máis de un ano de retraso da emisión desas facturas. Entendemos que a Cámara de Comercio debe ter administrativos suficientes como para mandar as facturas no seu día. Se non é así, en todo caso terán que avisar, porque efectivamente, ou realmente, ou non hai cartos, efectivamente, en tesorería para pagar estas facturas, daquela, polo tanto, dígase, e se non me parece de recibo, que 16 facturas da Cámara de Comercio da Coruña
cheguen a estas alturas a este Concello. Bueno, empezando pola intervención de Alfonso, neste caso portavoz do Partido Popular. O que acaba de decir non ten xeito nin traza. Quero dicir, eu levo unha decepción grandísima con determinadas afirmacións que fixo e, desde logo, quen queira ter unha certa idea de como funciona a contabilidade do Concello, que non saque os exemplos de aí, porque daquela vai quedar tremendamente desorientado. E explico-llo o que digo. Mire, para empezar, a inexistencia de contrato non explica por si só as facturas extrajudiciais que hoxe veñen aquí a pleno. Porque moitas das que están aquí tiñan contrato. O 36%, unha contía de 39.026,56 euros, tiñan contrato e tiñan partida. E viñeron aquí, neste caso, pois, por un problema que houve nos servicios técnicos, que non foi unha cuestión política. Sin contrato había o 26%. Tan só o 26%, 4 facturas en concreto, que con contrato eran 11, que son a de Forox, que dudo que non tuvera contrato, unha de Estudio Técnico de Galego, unha de Oviga e outra de Reja. E despois fálame da Cámara de Comercio, pero a Cámara de Comercio non é un contrato, é un convenio, o que se está pagando. Igual que un convenio como se fai con GESOG ou con Sogama, que non fan un contrato connosco, nin nos pagan en virtude a un contrato, pagan-nos en virtude a un convenio. Por lo tanto, neste caso, a lei de contratos é algo que non ten ningún sentido mentar. Ben, despois, sacan os datos, mesturando 24 co 25, entón di, vostede vai seguir poñendo excusas agora, como se vostede poidera pretender saber o que eu lle vou dicir, que xa lle anticipo eu que non. Pero nós non estamos en ningún momento mesturando 24 co 25. Eu dixen, na primeira aprobación de extrajudiciales no exercicio 2025, que eran aproximadamente 200.000 euros, e que non se iba a chegar a unha contía tal sumada a esa. E que, polo tanto, nos íbamos quedar por debaixo dos 400 e pico mil euros. É o que antes dixemos na comisión informativa outro día. Pode que chegue algunha factura máis? Pode, pero estamos en 305.000 euros. Vostede citou do ano anterior bastante máis dun millón de euros de facturas extrajudiciais. Polo tanto, evidenciase que a inexistencia de interventora e non a situación dos contratos, porque calquera pode analizar que é moi análoga e moi semellante a que había anteriormente, é a que determinou esa diferencia. A inexistencia da interventora, que agora imos ter este ano máis de 300.000 euros de facturas extrajudiciais, no contexto dun orzamento que o último aprobado foi 14 millóns de euros, e que, polo tanto, é moi residual. Sí, ímolos ter, pero extrajudiciais apróbanse en todos os concellos. Hoxe mesmo está habendo un pleno, por exemplo, en Abegondo, que o que se está aprobando é un recoñecemento extrajudicial de crédito nunha situación moi semellante a esta, pero hai unha diferencia clara entre o ano 24 e o ano 25. Claro, aquí se collemos tabla rasa e sin dalle suma as extrajudiciales que aprobaría Liñares nos 25 anos que tuvo o alcalde, podemos chegar a cifras astronómicas. E sei como se Sogama para firmar un convenio comigo a nivel dun ano, me saca tamén cifras de outros anos para intentar xustificar que é unha barbaridade o que pagan. Non, estamos falando do exercicio presente. E insisto, hai un contraste enorme entre o que foi o curso 2024 con moito máis dun millón de euros e, ademais, facturas que chegaron moito máis tarde, que neste caso están sendo moito máis anticipadas, o cal tamén é unha diferencia fundamental, e iso é evidente. Eu sigo insistindo, non imos a estar en cifras que cheguen ao medio millón de euros este ano. Cal é a diferencia? Que agora hai unha normalidade no servicio de intervención que antes non había, que o dixen sempre e sigo insistindo. O meu relato non cambiou en absoluto. Despois, cando me fala da estación depuradora de augas residuais que se está elaborando o prego, que se fixeron as providencias, e que subiu esa factura. Subiu porque está anexada ao IPC, non por ningún outro motivo. Como calquera contrato dese tipo en todos os lugares. Evidentemente, se ese tipo de contratos non estiveran anexados ao IPC, as empresas adxudicatarias, como é lógico e calquera pode comprender tamén vostede, renunciarían. Está anexado ao IPC. Esa é a realidade diferente. E despois, o primeiro prego que nós fixemos foi o das actividades. E, desde logo, eu non estou aburrido de pagar facturas. Oxalá, mentres teñamos ideas para Cerceda, sigamos aprobando facturas durante moito máis anos. O meu entusiasmo, o meu ánimo é total. Renting da Policía Local, que non hai contrato. O renting da Policía Local, ata onde eu sei, estáse facendo con un contrato de alugueiro.
Porque aí eu creo que tamén ten vostede outro problema, que é que vostede, cando ve facturas diferenciadas e non ve a cuantía inteira, tende a pensar que é porque non hai un contrato ou porque hai un contrato menor. Nos contratos maiores tamén se pagan as facturas particularizadas mensualmente ou trimestralmente. Non se paga unha cuantía inteira anual ou unha cuantía inteira ao finalizar o contrato. Evidentemente, a empresa moito antes ten que ir cobrando. Daí esa confusión que ten vostede cando analiza as facturas de Grupo Ibácile. Despois, todas estas facturas que temos aquí son de fai menos de 4 anos. Non prescribiu ningunha outra. Cando unha factura prescribe e o Concello non afronta o pago, nin atrae a un pleno extrajudicial ou rexeita ese pago, non é polo feito de que sea un capricho do Concello ou unha decisión, é porque prescribe en base á lei. Se nalgúnha se dá esa circunstancia, obviamente, xa non se trae aquí, pero eu que si rompo é o mantra dos contratos, o importante é as partidas. E, de feito, moitas facturas que están aquí, a maioría, que son 11 contra 4, porque volvemos a recordar o da Cámara de Comercio, esas 16, son vertebradas a través dun convenio, esas 11 contra 4 teñen contrato. E as que teñen contrato suman máis de 39.000 euros. E as que non o teñen non chegan a 29.000 euros. Polo tanto, hai unha gran incongruencia nesa exposición. Todas tiñan partida e non dou tempo a tramitalas polos servicios técnicos. Por iso que os relatos ao final teñen que ter un paralelismo coa realidade. E iso é o que estou neste caso remarcando. As facturas, neste caso xa respondéndolle ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego, quedaron retidas pola realidade do ano 2024. Entón, esa realidade de pagos foron quedando aí pendentes e de aí esa acumulación, que ademais é importante resaltala no sentido de que xa o decía o outro día na comisión informativa, eu non o escondo, non teño por que esconder nada, sempre o digo, que de cara a ese convenio ca Cámara de Comercio temos que renovalo, porque é un convenio que está caduco, que non vai afectar en absoluto a esta cuestión dos pagos, pero que é necesario renovalo para adherilo á realidade vixente. Ben, gracias pola resposta. Se estivese confundido no análise, no recoñecemento extrajudicial de créditos de xuño de 2024, pois pedímoslle copia dos decretos de pago dos servicios sin contrato. Isto xa o levamos pedindo desde agosto e desde setembro. Na primeira resposta contestan-nos que temos que individualizar da lista das 50 páxinas, que temos que individualizar os decretos de pago que firmados pola alcaldía que queremos obter. Fixémolo e desde agosto e setembro seguimos sin resposta. Por algo será. Desde do recoñecemento extrajudicial de créditos de xuño de 2024 pedimoslle copia dos decretos de pago dos servicios sen contrato, contéstanos a alcaldesa accidental que temos que individualizar e, ainda así, seguimos sin resposta. Xa sabe que a Valedora do Pobo que lle dixo que en 5 días ten que contestar ou denegar motivadamente. A nós non nos contesta, nin nos manda a documentación, nin nos denega motivadamente. Por algo será. Que a Cámara de Comercio é un convenio? Ben. E que o renting da Policía Local ten un reparo e que van pagar igual? Pois é a realidade. Esta confusión no análise, é interpretable, porque os informes de intervención din que hai reparo sobre isto, porque non hai contrato. E no mantemento da EDAR, acabouse o contrato en 2020. En 2020. E pedímoslle, das facturas que incluíron no recoñecemento extrajudicial de créditos de xuño de 2024 por máis de 985.000 euros, pedímoslle copia dos decretos de pago. E non contestan. Por algo será. Creemos que por algo é. Así que tan confundidos ao mellor non estamos. E volvo a insistirlle en que nos gustaría ter a opinión do Servicio de Intervención sobre o uso do recoñecemento extrajudicial de créditos 4 veces en menos dun ano, por un importe que ascende a cerca de 1,5 millón. Gustaríanos ter a súa opinión. Volvémoslo a pedir.
Entón, pois, bueno, que se menciona que se lineares, que está, que tal, estas son cosas que xa veñen de atrás. Nos basámonos nos informes de intervención que plantean reparos. Entón, gustaríanos ter unha explicación. Gracias. En relación ás facturas da Cámara de Comercio, vostede remítese á realidade do ano 2024, pois díganos, indíquenos cal era a realidade do ano 2024, que igual a temos esquecida, e, polo tanto, recórdenos, refresquenos a memoria desa realidade. En todo caso, nas últimas modificacións de crédito tal, tamén viñan varias facturas, creo lembrar, que tampouco estou completamente seguro, da Cámara de Comercio. Entendo que non sería da realidade do 2024, sería da realidade do 2023 ou do 2022. Digo, anteriormente xa viñeron varias facturas da Cámara de Comercio, que entendo que se esta é a realidade do 2024 e son 16 facturas, as anteriores non serían do ano 2024, serían de outros anos, digo eu. A non ser que se lle pague máis do que lle corresponde polo convenio que se ten asinado coa Cámara de Comercio. Respecto á exposición do Partido Popular, mire, non hai interpretación na confusión que vostede ten co da Policía Local e co de Grupo Ibadle na súa análise. Eu creo que todos sabemos ler. Aquí consta moi claro, no informe de intervención, que facturas teñen contrato e cales carecen del. Consta clarísimo. Cales teñen contrato e cales carecen del. Así, debidamente comprometidas, nas cales consta Grupo Ibadle, e as que non o son. E Cámara de Comercio é un convenio, é unha realidade obxectiva, categórica, indiscutible. O renting da Policía Local ten contrato. Por lo tanto, é unha confusión que ao final non é unha confusión tan importante. Non é tan importante, salvo que construamos o noso relato en base a unha confusión, porque esa desviación de interpretación que temos xa desde un inicio xa nos leva a ter unha mala solución. Evidentemente, cun mal diagnóstico é moi difícil dar que receta adecuada. Ben, en xuño de 2024 di que pediu unha copia dos decretos de pago sobre os servicios sin contrato e que llos pasen. Supoño que pediron moitas máis cousas a que non se respondiu. En ningún momento houve unha ocultación deliberada sobre ningunha realidade do Concello. Tanto nos temas sin contrato como noutros moitos, en ningún momento houve unha realidade deliberada que se decidira desde aquí non pasar a documentación. Eu creo que foi unha realidade xeralizada, que vostede se queixou de todo eso. Por lo tanto, que lle respondan. Eu, desde logo, non lle oculto nada. É un tema administrativo. Se quere que lle diga, admito eu. Aquí, sin contrato en vigor, facturase máis de 1 millón de euros ao ano. Moito máis, e de 2 tamén. A maioría non ven ao pleno extrajudicial. O cal, nese caso, sí, reforza o meu relato. Pero xa digo, seguro que pediron moitas máis cousas que non se lle deron. Pero a realidade é a que é. Hai contrato nestas que lle estou citando, e, sin embargo, están aquí. Non hai contrato en moitísimas que estamos pagando, neste caso, agora mesmo de actividades, do lixo e de moitas outras materias que non están vindo ao pleno. Por lo tanto, a analoxía que vostede fai é moi desafortunada, pero que as hai sin contrato, ás veces, admito eu, home, xa dixen desde o principio. Nunca os escondín, nin nunca o neguei. Neste caso, estamos falando de contratos agora mesmo, no pleno do 2025. E aquí hai máis facturas con contrato que sin contrato. E hai máis contía con contrato que sin contrato. A partir de aí, eu simplemente deixo que cada quen o entenda. E despois é certo, tamén, cando se pide a documentación, ten que ser dun xeito motivado, que é o que dixemos. Agora, é algo que a mí se me escapa. Eu a documentación que se mande, evidentemente, porque iso non vou estar eu encima. Como poden comprender, non son eu encargado de buscar a documentación nin de pasala. Eu teño firmado algunha vez, pero non me fixo nin que lle pasen nin que non. Digo yo sinceramente. Entón, nese sentido, non hai ningún problema. Pero, insisto, como todos sabemos ler, podemos comprobar no informe de intervención cales teñen contrato e cales non teñen contrato. E podemos comprobar o máis gráfico, que é o feito de que moito máis de 1 millón de euros se aprobaron extrajudicialmente no ano 2024. E menos de medio millón apróbase no ano 2025. Por qué? Polo que dixo o alcalde dende un principio, porque había unha situación con intervención que, lóxicamente, nos lastraba, ao igual que había un orzamento do ano 2023,
que non fora aprobada e, polo tanto, non poidera dotar dos créditos necesarios para facer as actividades pretendidas. É así de simple. Despois, con respecto á exposición do Bloque Nacionalista Galego, o que lle decía, a Cámara de Comercio tamén tiña que estar consignada nese orzamento do ano 23, non o estuvo porque non o houbo, e despois, durante o ano 2024, cronificouse a situación polos motivos que acabo de relatar. E non sei se a interventora quere comentar algo. Sí, a mí non me importa. Pois comente. A ver. Bueno, yo tiendo a enrollarme, me cortáis. El REC principalmente son facturas que vienen un año por servicios prestados en el año anterior. Entonces yo ahí sí estoy un poco de acuerdo con Juan que realmente no se puede mezclar el REC que se hizo en el 24 con el que está haciendo ahora, porque en realidad el REC del 24 corresponde a facturas que no se tramitaron por lo que sea en el 23. Claro, yo estuve de baja, las circunstancias fueron las que fueron, no estaba el servicio muy cubierto, ahí yo ya no me meto, esa fue la realidad, no sé si de culpa de quién, bueno, da igual, esa fue la realidad. Entonces, en el año 24 se aprobaron una serie de facturas, aunque fuera a final de año, da igual, a lo largo del año, pues se decidió por quién fuera coger todas las facturas del 23 que quedaban sin pagar para aprobarlas en el 24. ¿Qué pasa? Que probablemente esas facturas, al no haber aprobado el presupuesto del 23, hasta que se aprobó el presupuesto del 24, no se podían haber pagado. Por un poco lo que os decía antes. El REC que estamos aprobando ahora de facturas del 24 van a aumentar el presupuesto del 25, porque yo esas facturas las pago este año y las voy a tener que contabilizar en partidas de este año, aunque sean de gastos del año pasado. Nadie quiere un REC en ese sentido. ¿Qué pasa? Que en el 23 no hubo presupuesto. Entonces, hasta que se aprobó el 24, yo entiendo que el que estaba de interventor o la interventora no podía aprobar esas facturas porque no tenía crédito. Se aprobó el presupuesto del 24 teniendo en cuenta que había muchas facturas pendientes del 23 que se iban a tener que aprobar. Entonces, claro, mezclar los 2 años, sí tenéis razón que son muchas, pero a la vez no se deben mezclar porque son circunstancias diferentes y ejercicios distintos. El REC en sí mismo. Por un lado está el tema de la contratación, que muchas veces está mal, muchas veces está bien, hay contrato, no hay contrato, pero el REC es una figura independiente, que no se meta ahí. Al REC van los servicios prestados que no se pagaron en el ejercicio correspondiente, estuvieran contratados o no. Si se presta el servicio lo hay que pagar, y eso está prestado, las facturas todas están conformadas, todo tiene el ok. ¿Qué pasa? Que aunque yo sí hago referencia a que muchas de ellas tienen contratos, muchos no, lo que es el REC como que pasa de eso. Es decir, tú lo que tienes es regularizar la situación de facturas impagadas del año anterior que no se han pagado por lo que sea y que se tienen que pagar porque el servicio está prestado. Entonces, ¿por qué no se aprueban en el año correspondiente? Por muchas cosas. Pueden ser porque no manden las facturas, porque las manden tarde. Claro, la Xunta cierra 15 de noviembre. Tú la factura que entra en la Xunta después del 15 de noviembre ya sabes que va a ir a un reconocimiento extrajudicial porque ya ni la miran. Aquí sí que intentamos, sobre todo en contratos menores, más o menos controlados, avisar de que facturen antes de diciembre, sobre todo, para evitarnos estas cosas. Pero hay muchos, la casuística de cada empresa es la que es. Entonces, siempre, o sea, no es raro que haya... Alberto, no te vayas, que también tengo que decir algo a ti. ¿Sabes? Entonces, lo que decías tú de Cámara de Comercio, las facturas que no han llegado, hombre, no podemos estar pendientes de llamar a las empresas y decir, mire, no facturaron, que estaría guay. Pues a lo mejor sí, pero es que no nos da la vida realmente. Entonces, que cada uno sea, ¿sabéis lo que os quiero decir? Son muchas facturas. Sí que lo mejor es traer las menos posibles, pero muchas veces es inevitable. Por ejemplo, facturas eléctricas, impepinable. De noviembre, o sea, de octubre hasta enero no te mandan la factura. Octubre, noviembre y diciembre va a ir a REC. Siempre, todos los años. Es independiente si esté contratada o no. En el momento en que cierras el ejercicio contable, tú, si el servicio está prestado, lo vas a tener que pagar. Es la teoría esta del famoso enriquecimiento injusto, que por mucho que vaya el señor, es absurdo que vayan a reclamar cuando sabemos que tenemos que pagar, nos cargarán intereses, lo que sea. Para eso está la figura del REC. Cuanto más excepcional sea, lógicamente, mejor. Pero
Entonces, claro, mezclar los de los 2 años, yo ahí sí le doy la razón a Juan, mezclar los 2 años, este REC, por ejemplo, este REC también tiene razón en que todas las facturas tenían crédito. Yo no sé por qué no se aprobaron, no os puedo decir por qué no se aprobaron a 31 del 12. No lo sé, yo no estaba, no lo sé. Las facturas estaban conformadas, debió de haber alguna que pues a lo mejor o no se conformó la primera, se rechazó, volvió, pero sí que estaban en diciembre conformadas y tenían crédito, se pudieron haber pagado. Yo ahí sí que no, pero no lo sé por qué, pero probablemente sea por el atasco que había, no había gente que lo preparara, bueno, fue un marrón bastante simpático. Entonces, bueno, esperamos, ¿sabes? Pero yo creo que tenéis que diferenciar, o sea, la bronca de la contratación va por un lado, pero es independiente al REC. La bronca de la contratación la podéis alegar cuando queráis, pero el REC realmente es para lograr reconocer en un ejercicio que no es el suyo las facturas que quedaron pendientes del ejercicio anterior. Tengan contrato o no. Eso es ¿sabes? En este momento eso es circunstancial. Y creo que nada más. Moi ben, pois desde logo... Espera, perdón. Decretos de pago. ¿Qué es eso? A ver, nosotros aquí lo que... imagínate, un decreto de facturas que va por decreto de alcaldía, el alcalde dice, ordeno reconocer las obligaciones con cargo y que se proceda a su pago. Ya va todo en el mismo tal. El acuerdo del Pleno, en este REC, por ejemplo, yo entiendo que si aprobáis el REC, en el momento en que haya liquidez, se paga. Se va a aprobar. Bueno, me refiero, ¿entendéis lo que quiero decir? ¿Sabes? Entonces, como decreto de pago no hay, pueden ser decretos de aprobación. Entonces, ahí sí que os podemos filtrar las que tienen contrato y las que no. Pero decreto en pago en sí, de pago, que yo no vi ninguna solicitud, andará por ahí perdida, me refiero. Pero si queréis es que del REC que hubo se os diga las que tenían contrato y las que no, vale, pero decreto de pago aquí no hay, porque si no sería un trámite más que él firmara, después que volviera a firmar otro, que se mandara, no. En el decreto de facturas normalmente ya va primero a aprobar las obligaciones correspondientes a las partidas tal, segundo ordenar el pago, para evitarnos esos decretos de pago. A lo mejor en concellos tan grandes, ¿sabes? Más tal sí los hay, pero aquí no. E yo creo que nada máis. Como se dirixe ao concelleiro, creo que teño un turno. Bueno, eu... Sí, a mí non me importa. Pero breve, vamos a estar... Quero dicir... Un turno breve, unha reflexión rápida e ben. Vamos a ver, sobre a dúda de cales son os decretos de pago. No recoñecemento extrajudicial de créditos de xuño de 2024 hai 985.000 euros, máis de 900. Entonces, nos pedimos o decreto de alcaldía donde se ordena o pago, por exemplo, de servicio de consultoría de materia urbanística mes de diciembre de 2023. No hai. É correcto non se fai decreto. Perdona, acabo no turno Claro, para poder aclarar. É para informar, no REN non se fai decreto. No, pero él quiere decir como que la orden De de que pago. se pague esa factura. Claro. No la hay. Nosotros, en el momento en que se aprueba, ya sea por pleno o sea por decreto, se reconoce la obligación y ya entra en una... Imagínate, si tuviéramos 10 millones de liquidez, pues mañana se reconocía la obligación y se pagaban todas. Eso era o que nós pensábamos, pero pídesenos que das 50 páxinas de facturas que se individualice os decretos de pago que... Pero no hai decreto. Nos individualizamos. Entón, Servicio de Consultoría de Materia Urbanística mes de diciembre de 2023. Claro, Servicio... porque non se pagaron a la vez. Non sei cando se pagaron, pero o que pedimos é a copia do decreto de pago. Porque se pagou todo o recoñecemento extrajudicial de créditos de 985.000 euros de xuño de 2024, como eran 50 páxinas, entendemos a petición de que se desglose o que pedimos para poder evitar a parálise que sempre se nos di que pedimos tanta documentación que vai parar o Concello, entón individualizamos a petición de documentación para facilitar, para construir. Servicio de Consultoría en Materia Urbanística mes de setembro de 2023, noviembre de 2023. Despois está mantenimiento da EDAR de diciembre de 2023, mantenimiento da EDAR de septiembre de 2023. Pero tú quieres saber cuándo se pagaron. Claro.
Cando se pagaron? Se se pagou todo o recoñecemento extrajudicial de créditos de xuño de 2024 con un solo decreto, solo queremos a copia de ese decreto, porque a levamos pedindo desde agosto e No, setiembre. pero non entiendes lo que yo quiero decir. Eu entendo perfectamente. O que Es que necesito... no hay ese decreto. Entonces, como se paga? En el momento en que se reconoce la obligación ya se emite la orden de pago. Pois orden de pago. En el acuerdo Eso es que un documento contable. Eso que pedimos. Vale. Eso que Pero pedimos. va todo junto. O sea, Perfecto. Vale. Que se pagaron 985.000 euros e que nós votamos en contra de que se pagasen eses 985.000 euros. Vale. Que copia dese decreto de pago. Ese é o que Pero non é pedimos. un decreto. Pois o que sea, informe. Bueno, eu creo que quedou suficientemente claro. Sí, venga, Insistir nunha idea para cerrar, unha, que non hai ocultación, como se acaba de ver. Parece- Outra, que a interventora acaba de reforzar a narrativa que eu, Juan Manuel Rodríguez, alcalde de Cerceda, mantivo nos últimos 2 anos, reforzouna punto por punto, é unha evidencia, creo que todos podemos comprender. Outra, que vostedes tamén poideron ver, como cando se aprobou o orzamento de 2024, había unha serie de créditos que constaban como REXT, que eran orientados ao recoñecemento extrajudicial e, polo tanto, que se incorporaban a ese orzamento, como ben puxo agora de exemplo Pilar, que vai pasar exactamente igual no 2025, ese efectos de orientalos, e despois tamén decirlle claramente que non se debe mesturar, como ela lle acaba de explicar, a realidade do 2024 ca do 2025. É que esa é unha desviación, desde logo, que di moi pouco, é unha desviación que ao final o que me invita é a decirlle unha idea na que insistín xa noutras ocasións, que aquí hai que vir a falar do que se sabe, que evidentemente eu non sei do todo, pero procuro ser cauteloso e ser prudente. Despois, outra idea fundamental, que independentemente das causas, os recoñecementos extrajudiciais de crédito fanse cando son servicios prestados que non se pagaron no exercicio presente, no propio, e, polo tanto, quedan para o ano seguinte polo motivo que sexa, e despois unha idea que non lle comentou, pero que insisto eu, que a cuestión fundamental no seu momento é ter partida. É ter partida e ter crédito. Non é unha realidade de que haxa contrato ou non, se ben é certo tamén que esa polémica que pode haber en torno aos contratos pode ter toda a xustificación do mundo, pero non análoga aos plenos de recoñecemento extrajudicial. E hai que ter cintura para valorar en cada caso as causas que nos traen hasta aquí, que son moi diferenciales en cada pleno, como ben se acaba de demostrar. Pouco máis quero engadir ao respecto desto. Vamos a proceder, polo tanto, á votación do punto. Votos a favor. 8. Abstencións. Non hai unha. E votos en contra. 3. Moi ben. Pasamos, polo tanto, ao segundo dos puntos, que é a modificación do anexo de subvencións nominativas, que despois tamén se incorporará ao orzamento 2025, para desbloquear unha situación, neste caso, coa Sociedade de Caza de Pesca Venatoria de Cerceda. Aquí consta no expediente unha descripción que é sufragar os gastos correntes necesarios para a posta en marcha dun espazo de xuntanzas, así como os gastos derivados das accións que se decidan levar a cabo como asociacións. Estamos falando de 26.000 euros de subvención, ten informe favorable, hai unha especificidade clara neste momento polo cal se fai a través dunha nominativa e creo que hai tamén un interés público que incluso aquí temos comentado nalgúna ocasión que o xustifica sobradamente. Calquera cousa que queiran comentar, aquí estamos a disposición. Boas noites a todos. A ver, desde o noso municipio votar en contra da subvención nominativa á Sociedade de Caza e Pesca por 26.000 euros, pero gustaríanos facer un par de apuntes. O primeiro é que o Concello non ten un plan estratégico de subvencións, non. Tal como recoñece o propio informe de intervención, este plan é obrigatorio por lei para garantir a transparencia e planificación na concesión de axudas. É moi grave que a estas alturas sigamos funcionando sen esta ferramenta básica. A subvención propónse por vía directa e sen motivación suficiente. A normativa di claramente que as subvencións nominativas deben estar moi ben xustificadas e ser excepcionais. Neste caso, a motivación é moi débil e podería aplicarse perfectamente a unha convocatoria pública. Tamén existe un risco de discriminación entre entidades. Non se acredita que esta asociación teña unha singularidade que a distinga doutras e que tamén poderían ter interés en acceder a este tipo de axudas. Así estás a crear unha desigualdade e trato entre distintas asociacións do Concello. Tamén non se trata dun gasto de urxente nin esencial. Falamos de gastos correntes dunha entidade privada. Non hai ninguna razón de urxencia ou necesidade
pública inmediata que justifique saltarse a concorrencia competitiva. Tampouco se están a financiar actividades recorrentes. As actividades que se propoñen sufragar son xuntanzas, vigilancia, limpeza, son periódicas, polo que de financiarse deberían facerse tamén mediante un sistema estable cunha nominativa puntual. E tampouco se justifica o impacto público da subvención. Non existe ningún informe que avalíe que beneficio real vai ter esta achega económica para o conxunto da ciudadanía. A intervención advirte, de novo, contra o abuso deste tipo de subvencións. O informe recomenda expresamente volver ao procedimento ordinario de concorrencia competitiva e non facelo supón ignorar os avisos técnicos e debilita a credibilidade da xestión municipal. Non vamos a votar a contra, pero, gustaríanos que estes puntos todos estuveran un pouquiño en conta para próximas subvencións, etc. Gracias. Realmente hai varias cuestións que me chocan moito. E bastante. Vamos ver. Primeiro xa a cuantía desta subvención. Xa nos choca bastante. Son 26.000 euros. Que non sei se hai outras asociacións que reciban eso. Despois, a subvención é para creación dun espazo de xuntanzas, que tampouco entendemos ben que é iso de creación. Porque realmente isto é moi ambiguo. Creación. Non sei se é un espazo virtual ou que outro tipo de espazo. Non sei se é que se vai construir, se é que vai ser a casa dun socio ou o galpón do presidente. Creación dun espazo de xuntanzas. Que tamén faime graza, porque, sigue, dito espazo común sería empregado para realizar xuntanzas. Home, pois supóns, claro, non será para realizar cuchipandes. Se a subvención para crear xustamente un espazo de xuntanzas, pois será para iso. E tamén, continúa despois, para dar a dación de contas dun xeito periódico. Home, o resto das asociacións tamén dan contas e non dispoñen dese espazo de xuntanzas. E tamén dan contas. Eu estou aquí nalgúna asociación deste Concello e tamén damos contas, ou dan, mas mellor dito a min, que eu non estou na directiva, ni moito menos, e recibimos esa dación de contas. Tampouco é que nos faga falta especialmente un espazo de xuntanzas. E despois tamén hai outra cuestión, que é que o 50% desta axuda dáse anticipadamente. Cando que eu sepa, outras asociacións non se lle dá anticipadamente. Que eu sepa, non o sei. E, en todo caso, non vemos mal que unha asociación teña un local. É máis, gustanos que o teña. Pero gustanos que o teñan todas as asociacións. Como non é posible, porque efectivamente non é posible dotar dun local para cada asociación, o que se podería era dotar as distintas asociacións que precisen o uso dun local por xustamente dotar duns locais municipais que fosen compartidos para as distintas asociacións. Eu creo que eso sería o idóneo, tanto para esta asociación como para o resto. Porque realmente eu creo que no que realmente se ten que pasar este tipo de cuestións no uso común. E realmente o Concello podría habilitar varias salas para xustamente que as asociacións poderan facer o uso común destas. E non andar dándolle neste caso 26.100 euros á sociedade, neste caso de caza e pesca Venatoria e Cerceda, que encima tamén fai gracia, porque entre os argumentos pon que levan máis de 20 e pico anos estando no registro de asociacións do Concello. Hai moitas outras que tamén levan todos eses anos e non levan estes cartos. Entón, polo tanto, a min gustaríame que se me explicase, e tamén ao BNG en xeral e aos cidadáns deste Concello, a nominativa desta asociación. Moi ben, gustosamente lles vou explicar a ambos. Miren, en canto á intervención do Partido Popular, fixo
unha serie de oracións que veñen no informe da interventora, pero o informe da interventora, ao final, conclúe favorablemente. É un informe favorable á concesión desta nominativa. Despois que pode haber matices, e que pode haber pros e contras, no propio seno do goberno municipal, antes de traer unha proposta destas, obviamente tamén se debate. E non hai por que estar todo o mundo a favor ou estar a favor en todas as circunstancias da propia subvención. Por lo tanto, o importante é ao final o que se resolve. Resolvese favorablemente e a nivel do goberno tamén é unha proposta favorable. Despois di que vota a favor. Miren, agradezolle que vote a favor. Eu, desde logo, sempre aspiro a que as cousas que traemos aquí ao pleno se voten a favor por todo o mundo, porque é o maior respaldo, é o maior consenso que a dirección que toma un goberno se poden tomar. Que se vote a favor. Agora ben, votarme a favor e despois facer un relato todo un contra, pois evidentemente, vostede sabe que vota a favor ou vota en contra, nós ímolo aprobar igual. Supoño que, cando chega a votación do punto, imos seguir sendo 8 aquí, que é unha maioría máis que suficiente para aprobalo, pero tamén espero un certo respaldo, un certo ánimo que xustifique ese voto a favor. Porque, senón, ao final, se votamos a favor, pero acabamos criticando a medida, cal é a cuestión aquí? A medida vais a aprobar, iso xe yo anticipo. Bien, di, non hai un plan estratégico, porque iso tamén consta no informe da interventora, pero é que o plan estratégico é o propio orzamento. E é máis, con un plan estratégico, tampouco se podería facer esta subvención, seguramente, da que vostede vai votar a favor. Insistir en que non me veñan a ler os informes, sobre todo en base ao que eu poida decir, os argumentos, isto diríxome tanto ao Partido Popular como ao Bloque Nacionalista Galego, eu os esgrimos no pleno, non os esgrimo nas justificacións dos documentos, e insisto, non vota en contra, pero a motivación é débil de por que o fai, de por que vota a favor. Pois, dígame algo favorable, eu voulle dicir algún motivo favorable, desde logo. O agravio comparativo ao que vostede fai referencia. Mire, a quen propoña unha loita no control da plaga que se está vivindo no Xabarín, aquí en Cerceda, a calquera asociación de caza, nós imos ter os oídos plenamente atentos para escoitar esa iniciativa e para tratar de adaptarnos a ela. Iso é algo que teñen dereito absolutamente todas. Neste caso foi a Sociedade de Caza Venatoria de Cerceda. Dáselle a quen fai, a quen propón. Non o fomos buscar nós, evidentemente. Xustifica o interese público en todo o que estamos vivindo. E se non xustifican esa cuantía, cando acheguen as súas facturas na fase de xustificación, obviamente xa non van cobrar a subvención. Cobrarán ata onde xustifiquen. Consígnanse 26.000 euros. Pero se se deran as circunstancias, poderían perfectamente cobrar 1.800 ou 0 euros no caso de que non se xustificara. Por lo tanto, esa é unha previsión de xustificación. E son os gastos correntes dunha entidade privada, obviamente. Dunha entidade privada, que iso é o que subvencionamos. Nós non subvencionamos, polo xeral, entidades públicas. Agora ben, nós temos falado en moitas ocasións do problema do Xabarín. Incluso vostedes teñen traído algunha iniciativa ao respecto. Eu recordo o tema da xaula, que algunha xaula xa en Sogama, con resultados, non vou dicir que lamentables, pero moi limitados. Non sei se por poñer unha xaula máis iba a mellorar moito a situación, pero o Concello vai ter que gastar cartos tamén, porque iba a ter que firmar un convenio con Jesuga, porque iba a ter que contar con un veterinario e pagarlle a eutanasia, e a xaula, lóxicamente, ten que estar nun lugar que se ten que vixilar e tamén se ten que cebar. Esa é a súa proposta. A nosa foi, por exemplo, negociar con Limeisa para o tema do peche, da escombrera, e facer ali unha batida, que sabemos de seguro que supuxo unha reducción de población de máis de 30, unha expansión da propia población, e seguramente houve outros moitos exemplares que tamén se reduciron. Esa foi a nosa proposta, facer unha negociación con Limeisa para habilitar deso aos nosos cazadores, que moitos deles participaron nesa batida. Son espellos, son contrastes entre diferentes maneiras de facer política. E despois, con respecto ao que me di o Bloque Nacionalista Galego, volvo a insistir. É que ahora mesmo temos un problema enorme
no agro e na gandería con respecto á plaga do xabarín. Que é un control que non o vai eliminar totalmente? Non, non. Pero prestar apoio a quen poida loitar contra iso e facelo dun modo consecuente e decidido, creemos que é a obriga neste caso do Concello de Cerceda. Fálame da contía. A contía é por un alugueiro dunha nave a nome da asociación. Se non o fan, non se lle paga. Obviamente terán que xustificar as facturas. Agora ben, nós o que non imos facilitar é no auditorio ou no viveiro de empresas un espacio para facer as reunións nas xornadas da caza, por motivos que todos podemos comprender. Ben sabemos cal é o escenario se facilitamos esa cuestión, porque esta xente anda cazando, non é xente que se vai a reunir cunha vestimenta como temos nós agora mesmo, non é xente que non se vai a desplazar ata ali con coches e con animales mortos que os acompañan, evidentemente, despois dunha xornada. E ten que ter unhas especificidades moi claras, porque de non ser así, quixera eu saber, a ver que estaría dicindo vostede. Por que se lle adianta o 50%? Para pagar ese alugueiro, para adiantar parte do alugueiro, porque, lóxicamente, é algo cuantioso que non poden arrimar eles nun primeiro momento. E despois é certo que tamén xa era unha entidade que viña cobrando unha subvención bastante importante nas de concurrencia competitiva que se fan para entidades culturais e deportivas. Pero que eu sepa, todas as asociacións, dun modo ou outro, teñen en Cerceda un lugar onde reunirse. Absolutamente todas. Estas danse unhas circunstancias moi especiais que teñen que ver co que é o mundo da caza, que todos o sabemos, e que teñen que ver cunha urxencia cinexética que temos que abordar. Porque, volvo a insistir, o que nos ofrece a Xunta de Galicia é unha xaula onde colle un xabarín, e o que colle un normalmente xa non van os outros, e que xa hai varias ubicadas na zona de Morzós, e que non están tendo un efecto notorio. O efecto notorio é o control, é o que nos trasladan os afectados, é que foi a partir desa batida para a cal o Concello de Cerceda negociou directamente con Limeixa para poder ter acceso a esa escombreira de 400 hectáreas e que ese traballo de control feito neste caso por moitos cazadores da zona se poidera efectuar. Sí, a ver, na miña primeira intervención non dixen que iba a votar a favor, dixen que non iba a votar en contra, e por iso recalquei un pouquiño o informe de intervención, que evidentemente parece moi correcto o que apunta a intervención, e a nosa situación, falando de subvencións, é que simplemente pedimos que se convoquen axudas públicas abertas a todas as entidades, e que se aprobe canto antes un plan estratégico de subvencións e que se remate co uso discrecional dos recursos públicos sen criterios obxectivos. Aquí estamos falando de subvencións, non estamos falando de cazar jabalís ou de moitas outras cousas, non? Ao mellor podemos chamar os cazafantasmas e ao mellor cazan máis jabalís que os cazadores, etcétera, ou que as jaulas da Xunta. Ese é o de menos. Aquí estamos falando da adjudicación de subvencións e non estamos en contra de que se adjudica a subvención a esta entidade, ao contrario, alégranos, pero sí que nos gustaría que o resto das asociacións tamén concurran e teñan as mesmas oportunidades tamén de percibir subvencións municipais. Simplemente, non estamos en contra, estamos en que se haxa subvencións e que haxa nas mesmas condicións para todas as asociacións do Concello. Gracias. Vamos a ver. Primeiro, o BNG non ten absolutamente nada en contra de que ningunha asociación reciba o que lle corresponda. Ningunha. Agora ben, vostede fálame dunha urxencia cinexética, vale? Compro ese argumento. Pero dígame aquí onde está nesta subvención, Onde está contemplado esa urxencia cinexética nesta subvención? En ningún sitio. Ningún. Fálame dun alugueiro dunha nave. Perfecto. Poden alugar perfectamente o que queiran. Home, entendo que se é un espazo para xuntanzas, para dar conta, dar justamente, justificar as contas, e todo eso, supoño que servirá a outro tipo de local, que me dá igual o local que aluguen, Entendo que non será un local para que vayan cazar ali dentro, digo eu, nin para que vayan ali cas escopetas cargadas, supónse. Entón, supoño que hasta lle serviría este local, se é a subvención para isto que está contemplado. Outra cuestión, usted está dicindo que nin sequera se van dar os cartos se non o xustifican.
Bueno, de momento vaise dar a mitade da cuantía, xustamente cando se asina o convenio. Entón, en todo caso, se despois eles non cumplen, reclamaráselle eses cartos, Pero de momento xa se lle dan, anticipadamente. Entón, non diga que non se lle dará se non se xustifica, non. Xa lles está dando. E volvo a reiterar, se é para facer un control na praga do Xabarín, fálese e déselle unha subvención, se quer, a esta sociedade ou as outras sociedades de cazadores para ese control de plagas. Aquí non se contempla. Aquí non se contempla. Aquí é un lugar para eles reunirse e, xustamente, se é unha nave, pois será para facer esas cuchipandas que tamén tanto lle gustan, eles e a moitos outros, incluído a min tamén. Pero, realmente, eu sigo dicindo, todas as asociacións teñen os mesmos dereitos. E eu, neste caso, sinceramente, non vexo eses mesmos dereitos a todas as asociacións. Ben, con respecto á exposición do Partido Popular, se é que votan a favor, se é que non votan en contra, non esgrimiu ningún argumento a favor, polo tanto, nese sentido, nada cambia. Con respecto ás axudas públicas para entidades culturais e deportivas, é que xa as temos. Xa temos unha convocatoria corrente que sale todos os anos para entidades culturais e deportivas. E despois outras nominativas, como este caso, de outra natureza, que se adxudican por criterios de interese público, sean vencellados ao ámbito deportivo ou ao ámbito cultural, pero que se adxudican por criterios de interese público, non por un capricho do alcalde nin do goberno neste caso. Son criterios de interese público. Eu creo que o criterio de interese público, e ninguén mo negou, quedou máis que xustificado na miña primeira intervención. Creo que todos podemos coincidir no sufrimento que a praga do Xabaril está causando en Cerceda. Ben, a proposta do Concello é esta. E xa é unha liña na que vimos traballando, como foi na batida en Limeixa. Non con chiquilladas, senón con actuacións que realmente teñan un impacto verdadeiro. E no marco desa estrategia, enmárcase esta subvención nominativa, que se propón en base ao interese público. Se eu non poidera defender o interese público desta subvención, viría ao pleno absolutamente espido. Se fora un capricho de aficionados, evidentemente iría unha concorrencia competitiva. Pero aquí detrás desto hai moito máis que iso. E hai unha estrategia, temos que dar á man de quen nos vertebra de ferramentas para loitar contra iso. Que neste caso non é a Xunta de Galicia, pero sí esta Asociación de Cazadores. A quen se lle dá a subvención? A quen propón? Está aberta para calquera outra entidade que veñen, que nos comenten cal é a iniciativa e nós trataremos de adaptarnos e de apoiala na medida do posible como este caso. Porque, lóxicamente, a nosa preocupación na materia está máis que fundamentada. Despois di, a urxencia cinexética que non está na subvención. Home, a subvención non caza os xabaríns. Nin os papéis cazan os xabaríns. Os xabaríns cazan os cazadores, que neste caso a reciben. Todos sabemos a que se dedica a Asociación de Caza e Pesca Venatoria da Cerceda. Sabémoslo todos aquí perfectamente. Por lo tanto, é máis que evidente cal é a causa que se trata de reforzar. Aí podemos chegar todos. Despois, que non entrarán con escopetas gardadas, eu imagínome que sí. E con moitos máis utensilios de caza, porque eles non van quedar pola semana, polo xeral, Pásalle como a nós, teñen que traballar. Eles van quedar nos momentos puntuais, e todos sabemos o que iso significa, e os traballos aparellados que iso conleva. De aí que haxa que buscar un espacio determinado. Dixen que se non se justifica, non se lle concederá a subvención, e volvo a insistir. Home, se yo adelantas e o teñen que devolver, estamos na mesma, cal é a diferencia? Se non se xustifican eses gastos, non se lle vai conceder a subvención, concederáselle a cuantía a que cheguen. Lóxicamente, como ten que ser. E despois todas as asociacións en Cerceda teñen os mesmos dereitos que propoñan. Hai unhas liñas que son en concorrencia competitiva
E hai outras que son denominativas que hai que convencer, neste caso, ao alcalde, que lóxicamente tamén o fala co seu goberno, ou incluso algún concelleiro que lle propoña ao propio alcalde, e no caso de que vexamos ese interese público, sexa pois a nivel deportivo, a nivel social, a nivel cinexético e outros moitos, pois sempre se tratará de respaldar, porque o diñeiro público está para defender causas públicas, O diñeiro público non está para defender causas privadas. E neste caso, hai unha causa pública, como van sendo unha entidade que xa viña obtendo subvencións por parte do Concello de Cerceda, que agora ve reforzada a súa posición pola gran situación de urxencia que estamos vivindo. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor, 8, abstencións, 4. Queda, polo tanto, aprobado. Temos agora na parte de fiscalización e control a dación de conta dos decretos da Alcaldía e Presidencia 176 ao 396/2025 e, posteriormente, pasamos xa ao apartado de rogos e preguntas. Empezamos desde o PP de Cerceda co rogo de renovación urbana en Cerceda e a Silva. Exposición de motivos. O municipio de Cerceda, como moitos outros de Galicia, presenta zonas urbanas degradadas, especialmente nas súas áreas máis tradicionais e antigas. A recuperación destes espazos é unha obriga legal e oportunidade estratégica para mellorar a calidade de vida da veciñanza, recuperar a estética do patrimonio edificado, atraer poboación e dinamizar a economía local. Esta preocupación non é illada nin recente. A Lei 1/2019 de 22 de abril de Rehabilitación e Rexeneración e Renovación Urbanas de Galicia, no seu artigo 4, establece de forma clara que corresponde aos concellos a adopción de medidas activas para impulsar a rehabilitación, rexeneración e renovación urbanas, entre as que se inclúen incentivos, programas e actuacións concretas. Esta lei proporciona aos concellos un conxunto de instrumentos xurídicos, técnicos, urbanísticos e económicos para cumprir os seus deberes en materia de renovación urbana. Estes instrumentos están pensados para facilitar a intervención pública en áreas degradadas, mellorar o parque edificado e fomentar a participación cidadá. A continuación, resumo os principais instrumentos que a lei pon a disposición dos concellos. Declaración de áreas de rehabilitación, rexeneración ou renovación urbana, ARU, o acrónimo. Permite delimitar zonas urbanas nas que o Concello pode aplicar medidas especiais de rehabilitación con apoio técnico e económico da Xunta ou do Estado. É o instrumento clave para optar ás axudas públicas e activar plans específicos de actuación. No punto 2, elaboración de plans especiais de reforma interior, PERI, ou plans especiais de protección, PEP. Permiten establecer a ordenación detallada de zonas concretas que precisen actuación integral, mellora do espazo público, recuperación de edificacións, mellora de accesibilidade, etc. Pódense aprobar para ámbitos históricos, barrios con vivenda social ou zonas de necesidade especial. Execución por fases ou unidades de actuación, no punto 3. A lei permite actuacións graduais sen necesidade de intervir nunha área de entrada de golpe, o que facilita intervencións máis viables económicamente para concellos pequenos. No punto 4, convenios de colaboración público-privada. Os concellos poden asinar convenios con propietarios, cooperativas, promotores ou entidades sen ánimo de lucro para executar actuacións. Tamén se prevé a actuación de comunidades de propietarios ou entidades xestoras. No punto 5, axudas e subvencións. A declaración dunha ARU permite acceder ás axudas autonómicas e estatais para obras de rehabilitación, mellora enerxética ou accesibilidade. A lei prevé que o Concello poida actuar como intermediario ou canalizador destas axudas. No punto 6, ordes de execución ou declaración de ruína. O Concello pode obrigar aos propietarios a conservar, rehabilitar ou demoler en caso de perigo. Estas ferramentas están reguladas tamén na Lei do Solo, Lei 2/2016, pero reforzadas na Lei 1/2019. No punto 7, oficinas de rehabilitación, a lei permite e fomenta a creación de oficinas municipais ou supramunicipais que dean apoio técnico, administrativo, informativo a cidadáns e promotores. E xa no punto 8, no último, programas e estrategias municipais, a lei convida aos concellos a definir programas municipais de rehabilitación incorporando planificación a medio plazo. Estes programas poden integrarse nos instrumentos de planeamento urbanístico.
coa intención de impulsar a renovación urbana en Cerceda e a Silva, en setembro de 2023 o PP de Cerceda xa presentou unha moción no pleno na que había unha lista de edificacións susceptibles de mellora de conservación e unha valoración económica para resolver o impacto paisaxístico. Moción que o Goberno local rexeitou debater porque as peticións consideran que ao Goberno local deben ser robos e, por tanto, non se deben debater. Case 2 anos despois, no pleno de febreiro de 2025, a Corporación Local ao completo votou a favor da inclusión de 2 lotes de obras no pos da Diputación entre as que se atopaba a obra Humanización da Praza do Campo da Feira e entorno, con un importe compartido entre o Concello e a Diputación de un pouco máis de 620.000 euros. Esta obra renovará a praza do Campo da Feira de Cerceda, polo que vai na liña do requerido na Lei 1/2019 de renovacións urbanas. Sería unha pena, desde o noso punto de vista, que en renovada esta praza sigan existindo edificios en ruínas, coas fachadas caendo a cachos arredor da praza do Campo da Feira. Ademais, a necesidade de abordar a recuperación do entorno construído está plenamente presente na sociedade galega actual. Así o demostra a reportaxe publicada o 5 de maio de 2025 na Voz de Galicia titulado Os cascos históricos galegos non se libran do feísmo. Nel constátase que numerosos municipios están a avanzar activamente na rehabilitación urbana, co apoio da Xunta e do Goberno estatal. Cerceda non pode quedar atrás nesta liña de actuación xa consolidada en Galicia. Un artigo posterior de La Voz de Galicia do 19 de maio de 2025 titulado Puxedo, la aldea que puso fin al feísmo con 66 obras en 4 años. Incide no mesmo. E hai casos nos que funcionou ben a colaboración entre administracións, como os seguintes. Ferrol consigue un convenio de colaboración coa Xunta de Galicia por 12 millóns de euros para a rexeneración urbana de barrios degradados, mediante a adquisición e rehabilitación de inmobles e a reurbanización de espacios públicos. Na Laracha, tamén hai un artigo na Voz de Galicia titulado A Laracha lidera la lucha contra el feísmo en la comarca. Foi publicado o 27 de decembro de 2021. Nel infórmase que os veciños solicitaron ata 9 reformas cun investimento total de máis de 21.000 euros, situando a Laracha como un dos municipios máis activos na comarca na loita contra o feísmo. Por todo o exposto, o PP de Cerceda presenta o seguinte rogo con varios acordos. No punto 1, realizar un diagnóstico técnico do estado do casco urbano de Cerceda e a Silva, identificando inmobles, espazos e equipamentos degradados, así como potencial para a declaración de áreas a rexenerar. No punto 2, elaborar e aprobar un plan especial de protección e rehabilitación urbana conforme ao establecido na Lei 1/2019, priorizando a recuperación do patrimonio edificado, a mellora do espacio público e o fomento da eficiencia enerxética e accesibilidade. No punto 3, solicitar á Xunta de Galicia e ao Estado o apoio técnico e financiero necesario para activar actuacións de rehabilitación urbana en Cerceda e a Silva, no marco dos fondos europeos, axudas á vivenda e programas ARU, que son os de renovación que vimos comentando. E no punto 4, iniciar unha campaña de información e participación cidadá para implicar a poboación, propietarios e iniciativas locais no proceso de rexeneración urbana. Gracias. Ben, para responder esta cuestión, eu vou facer fincapé nunha serie de cuestións que se comentaron tanto coa arquitecta como coa ADL do Concello e noutras que son posturas políticas que nós temos. Con respecto ao ARU, a arquitecta municipal dime que non se dan as circunstancias porque non temos un casco histórico declarado. Fíxose a consulta ao respecto, non se dan as circunstancias porque non temos un casco histórico declarado. Con respecto ao PEP pasa exactamente o mesmo. Non hai un casco histórico declarado, para o cal habería que facer un plan que o xustificara e que nos levaría a unha normativa máis exixente. Creo que a todos nos costaría establecer un casco histórico en Cerceda. Punto 4. O dos convenios e colaboración público-privada. Miren, isto sí que xa yo digo como alcalde. Mentras eu sexa alcalde, salvo que estes me convenzan do contrario, que son os meus compañeros e compañeiras, e desde logo conversamos moito, non vai haber diñeiro público para arranxar propiedades privadas, salvo que se xustifique por algún interés público que vai a máis alá do que sexa o feísmo ou a falta de rehabilitación en fachadas, cubertas, etc.
non vai haber diñeiro público orientado aí. Porque ben nos sabemos, todos, que aínda hai grandes necesidades do Concello que están sin paliar. E que en función dos recursos se irán paliando da mellor maneira posible cando se poida. Pero nós, o diñeiro público, orientámoslo sempre a un interés público que vai moito máis alá do que é o feísmo, e máis cando o urbanismo non é competencia do propio Concello. Para o das axudas e das subvencións, insistimos no que decía Mariló, non é un cosco histórico declarado, e despois, ordes a execución e declaración de ruína, neso estamos traballando. Creo que xa o teño dito en algunha ocasión. Empezouse por dúas. E hai outra que, de momento, pois, hai varios propietarios, aos cales respeto moito, e me din que eles mesmos van convertir eso nunha ruína, que eles mesmos se van a desfacer do problema. Estamos lle dando un tempo e non se empezou o expediente. É na zona do Campo da Feira. Eu confío nesa palabra, non temos por que meter máis presión. Supoño que así será. Pero hai situacións doutras nas que se abriu un expediente. E imos ir pa diante con el. Evidentemente, hai moita carga de urbanismo noutras materias, pero esa política sí que a levamos feito. Xa se facía antes tamén, na etapa previa á miña estancia na alcaldía. Oficinas de rehabilitación. Home, facer unha oficina de rehabilitación que dé apoio técnico, administrativo e informativo a cidadáns e promotores no Concello de Cerceda, sinceramente, a min pareceme matar moscas a cañonazos. Agora, modestamente, eu non teño inconveniente, no próximo pleno que teñamos na mancomunidade, comentarlle que houve esta proposta. E a ver se valora facela aportando todos os concellos. Eu niso non teño ningún inconveniente. Podería facer sin ningún tipo de problema. Agora, co Concello, sinceramente, pareceme matar moscas a cañonazos. Evidentemente, isto non se aceptou como moción, nin anteriormente, porque nós non votamos sobre os nosos propios actos, ao igual que non traemos mocións nós mesmos sobre cuestións que nós poidamos tomar, porque sería vir aquí a votar o que xa imos facer, sería algo absolutamente absurdo, pero si decirlle que máis alá do que vostede di de que no ano 2023 se veu con ese tema e que se enmarca a obra do Campo da Feira neso, e que se enmarca nesa política, pareceme fantástico que se enmarque. Pero esa obra constaba no programa do Partido Socialista en maio do 2023, humanización do Campo da Feira de Cerceda. Contamos a día de hoxe cun proxecto que implica unha remodelación da praza, ampliando os espazos e a funcionalidade da mesma, dotando tamén dun baño público. Buscamos en el Tecela que sexa un gran motivo de orgullo para a veciñanza a altura do que históricamente significa. Por actualizarnos posteriormente, engadíuselle a propia cuberta, pero non é unha proposta que tuvamos clara desde un principio. Se enmarca, pois nalgúnha outra filosofía, nós encantados. Estamos felices de que así sexa. Pero foi unha proposta nosa, e nós desde logo falamos das nosas, e aí constaba. Insistirlle en que nós seguiremos coas ordes de execución e de declaración de ruína, e di, os cascos históricos galegos non se libran do feísmo. Pouco despois, Cerceda non pode quedar atrás nesta liña de actuación xa consolidada en Galicia. Como non vai quedar atrás? Atrás xa nacemos. Onde está o casco histórico? Non existe. Todos o sabemos. Despois, os exemplos que poñen, tanto Ferrol como a Laracha, a min parecenme profundamente desafortunados. No caso do Ferrol, porque ten un casco histórico inmenso declarado ben de interés cultural, que é Vic. E cantos habitantes ten Ferrol? Eu descoñezo a cifra ahora mismo, pero máis de 50.000. É certo que baixou moito nos últimos anos, casi o está pillando Narón, pero é unha gran cidade, e ten un casco histórico declarado Vic. E despois, o caso da Laracha, cando di, a Laracha lidera a lucha contra o feísmo en la comarca. Foi publicado o 27 de decembro do 21. Nel infórmase que os veciños solicitaron ata novas reformas cun investimento total de máis de 21.000 euros, situando a Laracha como un dos municipios máis activos na comarca na loita contra o feísmo. Este asesoramento, por parte da ADL do Concello de Cerceda, recordo perfectamente, estuvo se dando en moitas ocasións. En moitas ocasións. Agora ben, a min sinceramente pareceme política conxuntural. Esta proposta que fai, evidentemente todo suma, pero 21.000 euros nun ano tampouco vai arreglar moito. Que é mellor que nada, sí, pero precisamente por eso se estivo orientando a xente para que o poidera pedir, e incluso pois a información que me pasan sobre ese proceso de orientación que se leva feito
é que as subvencións do FEISMO, e leo a nota, corrección do impacto paisaxístico, as subvencións para particulares son como máximo de 3.000 euros por solicitude e implican a presentación dunha memoria descritiva que ten un custo moitas veces a dificultade que implica facer unha presentación telemática, polo que xa non serían 3.000 euros. Tampouco resulta unha medida tan atractiva. Bueno, isto é opinable. Se temos en conta que é para a restauración de fachada, acabado exterior de cubertas, a recuperación e revestimento de muros. Unha simple limpeza de fachada non é subvencionable, nin unha renovación de pintura porque a existente este en mal estado. Senalaracha que os habitantes que hai pedir un 9 tampouco me parece tanto. Igual xa eran obras proxetadas e a subvención foi un aliciente, pero non creo que fora o detonante. Eu comparto esta percepción. Insistir, non temos un casco histórico declarado, habería que facer un plan especial, pero para facelo hai que xustificar que poidamos ter ese casco histórico, que medindo de urbanismo é que non se dan esas circunstancias, pero poden vostedes ilo falar con ela, sin ningún tipo de problema. É unha cuestión que poden comentar e explorar, que o persoal do Concello para iso está. Obviamente ten que obedecer as ordes do alcalde, pero está ao servicio de todos os veciños e a oposición non deixa de ser veciños tamén. E despois, a efectos dos expedientes de rehabilitación ou demolición, eso sí que podemos facer igual. E vense tramitando, lentamente, sí, é certo, pero vense facendo e seguirase facendo. Pero as nosas prioridades sempre será o público e os edificios públicos. Pódese loitar contra o feísmo e mellorar a paisaxe, da cal tamén hai unha corresponsabilidade privada, e iso creo que todos podemos coincidir. Sí, pero nós ímolo facer neste marco, e desde logo, con eses expedientes da declaración de ruína, insistiremos. Que ninguén pense que nós estamos facendo obras como ven sendo a da humanización do campo da feira para quedarnos aí. Obviamente, todo o que poidamos facer por mellorar o espacio, vámoslo facer. O que non imos asumir de sempre limitadas contas públicas e investimentos privados por cuestións destas. Outra cousa é que poida haber un interese público justificado de outra forma. Pasamos ás preguntas. Boas noites a todos e compenzamos a nosa última intervención cas preguntas que trae o Grupo do Partido Popular. A primeira é no referente ao mantemento das pistas de pádel do Roxo. Coméntanos os veciños que nos días de choiva que pasaron fortes en abril había veciños nestas pistas e tiveron que sair polas grandes goteiras que empezaron a acontecer. E queríamos preguntar se se está definindo un plan de mantemento da cuberta ou algunha actuación de mellora no tocante a isto. Iso foi na pista principal. Quen ten a responsabilidade para atender esa cuestión, polas bases que temos, é a propia concesionaria. A nós constanos que a concesionaria falou co seguro. Tamén teño a impresión de que con unha simple limpeza dos canalóns que se podería solucionar. E iso é o que me trasladaron. Estudarémolo tamén por prestarlles unha axuda ou unha orientación, pero, de momento, dende un principio, que nos dixeron é que estaban á espera do seguro para revisar ese tema, que é un tema que vai enmarcado na concesión que temos nas instalacións do pádel, que tamén levaban uns investimentos adheridos que se foron facendo. Vale, continuamos no referente ao avance de obras que queremos preguntar en relación á obra das pluviales en Sandián e outros. Nós votamos a favor da inclusión no POS en xunho do 23. O señor alcalde dinos que desde que se aproba a inclusión no POS ata que se inicia a obra poden pasar entre ano e medio e 2 anos. Nos decretos de marzo e abril do 25 dados de conta vemos un decreto que vos consta aquí de aprobación do expediente de contratación da obra de pluviais. En este caso, en maio de 2025 vais empezar a licitación, polo que o inicio desta obra andará en torno aos 2 anos e medio despois de aprobarse, que é bastante por encima do que se nos di. Queríamos preguntar por que se retrasou tanto o inicio desta obra. Grazas, desde logo, por votar a favor das propostas, é o que dicía antes, neso sempre estamos absolutamente encantados e, insisto, normalmente cando se aproba unha obra do POS en pleno, trata en torno a ano e medio, 2, en iniciarse. Que pasa? Que nós negamos a maior neste caso. Eu creo que todo está dentro do plazo previsto, porque o decreto firmouse fai uns meses. O sobre vais abrir o luns. Co cal, esta obra vai quedar contratada en xuño, aprobouse en xullo.
A empresa adxudicataria ten 6 meses para iniciala, pero adoita a iniciar no primeiro mes, os primeiros 2 meses, co cal estaríamos falando de 24, 25, 26 meses, máis ou menos, grosso modo, que se enmarca no que se comentou. Por lo tanto, aquí non pasou nada extraordinario. En canto ás alegacións do trazo da liña de alta tensión de Bustelo-Barrallans a Meirama, o prazo para presentar as alegacións remataba o 31 de xaneiro deste ano, e o Concello dixo que se ían presentar alegacións. Queremos saber se recibiu algunha resposta. En caso afirmativo, se pode indicar ao Pleno que resposta houbo ao respecto. Sí, efectivamente, o Concello de Cerceda presentou alegacións, ao igual que outros concellos, como a Coristanco, a Laracha ou Carballo, pero non se recibiu resposta de momento. A seguinte pregunta é referente á reanudación da concesión de licencias para edificar a urbanización en urbanización do Xalo. Preguntamos por este tema no pleno de novembro do 23, díxosenos que no Concello se estaba traballando no tema e o primeiro paso era firmar o deslinde con Carral. Despois de que se actualizara esta normativa urbanística e volver a conceder, polo tanto, as licencias. En xullo do 24, comentóusenos que se fixo a reunión con Carral e que estaban pendentes do documento técnico. En setembro, coméntase que se iban facer uns cambios no documento que se estaba valorando o Concello de Carral e tamén se dixo que no caso de actualizarse a normativa os veciños iban ter que soportar as cargas de urbanización que ascendían aproximadamente a uns 5 millóns de euros. Queremos preguntar se xa teñen o documento revisado polo Concello de Carral para presentar no pleno e aos veciños e, en segundo lugar, se pode explicar que inclúen as cargas dos 5 millóns para os veciños. Efectivamente, este asunto é un compromiso que temos xa, eu recordo, seguro que había antes do ano 2019, ao igual que no seu día houve da RPT ou da Radio Televisión, da súa regularización, que se fixo, eu estou convencido que isto, con todos os atrancos que hai, tamén se fará. Probablemente non neste mandato, é posible, pero tamén se fará. Ahora ben, imos respetar institucionalmente os tempos do Concello de Carral. Se o Concello de Carral, polos motivos que sexa, pois non é máis áxil con esta cuestión, que cada quen sabe o seu, eu non son quen de xudgala, estamos explorando a posibilidade de abrir outra vía, que chegado o caso se detallará, pero estamos estudiando a posibilidade legal de abrir outra vía e que vai enmarcada nalgo que xa teño insistido noutras ocasións, que é un plan estratégico que vai máis alá, que se comunicará adecuadamente, que se lle trasladará, por suposto, aos veciños e que se hai que profundizar nel no pleno tamén se fará sen ningún tipo de problema. Nun plan estratégico no cal está incluída xa unha das cuestións que rebaixaría eses 5 millóns aproximados dos que vostedes falan e que eu teño citado, que son os custos da urbanización. Hai unha máxima en urbanismo, que é que para urbanizar os custos os deben asumir os propietarios. Como se aforran eses custos? Pois, por exemplo, cunha solución que presentaremos en breve, que vai ser de dotar de auga ao Xalo no caso de que saia pa diante a obra da central hidroeléctrica. E ese convenio que se leva traballando nel, porque, lóxicamente, as negociacións sempre son duras, eu confío en que vexa a luz este ano, e, desde logo, xa de por sí, suporía unha certa rebaixa á hora de urbanizar, porque para urbanizar, lóxicamente, hai que dotar de servicios. E todos sabemos que o Xalo está nunha zona que ten a súa complicación xeográfica, non cabe dúbida, a nivel de altura e a nivel de accidentes xeográficos. Por lo tanto, esa será unha das propostas para reducir eses custos que están no feito de levar todos os servicios cara ali. Que, lóxicamente, hai que leválos e, na medida do posible, hai que darlle un respaldo. Referente ás beirarrúas, vimos que se empezaron os arranxos nas beirarrúas de Cerceda, pero fai tempo que se pararon. Se nos pode explicar se están rematando os traballos, vaime reñer, pero tamén beirarrúas de Queixas, unha alusión, por favor, asterisco, non me reña, pero seguimos na mesma. Gracias. Non lle reño, eu encantado. Si me reña, pero non pasa nada. Non lle reño, eu encantado. É máis, prefiro, eu viño pensando, pero non preguntarán por ela, porque houbera-me levado unha decepción, no caso de que non fora así. Non lle reño, home. Eu o que tiña que decir xa o dixen claramente. Sí. E o tema das plaquetas é un traballo continuo. Xa se viñeron correxindo outras nas últimas semanas. É un traballo continuo. Por qué?
porque ao igual que co desbroce, se aborda continuamente porque a maleza medra, ao igual que as farolas se manteñen continuamente porque ven a noite e hai a oscuridade, dende sempre, as plaquetas de vez en cando rómpense. E con medios propios ou con medios contratados, sempre tratamos de ir afrontando ese mantemento con absoluta normalidade. Perfecto. Seguinte pregunta, en canto a un contrato menor para a primeira San Silvestre en Cerceda, entre os decretos dados de conta no pleno de marzo deste ano, vemos un contrato menor de patrocinio para a primeira San Silvestre do Concello. No PP estamos moi a favor da organización de eventos deportivos e en Cerceda tamén velaríamos, ou se gustaríanos que houbera máis desta índole, pero o motivo de traer a pleno este tema é que vostedes xa saben que utilizar un contrato menor, os famosos contratos menores, para o patrocinio de probas son incumprimentos da lei de contratos. Tal como lles advertiu a interventora, en varias ocasións e incluso chegaron a aplicarlo correctamente nos decretos da Poseidón e do Rally da Coruña. Facemos constar aquí os dous decretos, que son a aprobación da concesión e subvención nominativa da Poseidón e do One Seven. Polo tanto, queríamos preguntar o motivo de volver a cometer un incumprimento da lei de contratos na San Silvestre utilizando outra vez máis un contrato menor en lugar dunha subvención nominativa. Bueno, nós, lóxicamente, tamén estamos a favor de que haxa cantos máis eventos deportivos posibles mellor. Como sempre, igual que decía antes, todas as iniciativas que nos trasladen estaremos encantados de escoitalas e en función dos recursos de favorecelas na medida do posible. Neste tema hai un erro. Vostedes xa saben que utilizar o contrato menor para o patrocinio de probas deportivas son incumprimentos da lei de contratos. Mentira. Este contrato foi plenamente legal e informado favorablemente polos servicios de intervención. Cando foi o do Rally da Coruña, que seguramente sea o que os leva á confusión, fíxose a través dun patrocinio, pero pagado a posteriori e sin contrato. Pagado a posteriori e sin contrato. Pero xa de por sí, cando se fai un contrato, hai que entendelo como legal. Porque eu, para facer un contrato, teño que ter os informes favorables. Eu nunca fixen un contrato ilegal. Puden non facer contrato. Pero un contrato ilegal nunca. Por lo tanto, neste caso, a lei de contratos é moi clara e a lei de contratos sí que establece que pode haber contratos menores de patrocinio. Solo que no caso, que neste caso seguramente lles leva a confusión, porque era dun informe que se fixera sobre o Rally da Coruña, no seu día non se fixera tal contrato de patrocinio. E entón, sin estar aprobada unha nominativa, como un patrocinio, pagouse unha factura para que se poidera facturar. Foi así. Pero a lei de contratos sí ampara o contrato de patrocinio. E nestas subvencións nominativas non foron patrocinios, foron subvencións nominativas. Cando foi un patrocinio o tema do rally, foi para librar, nese caso, un escollo para poder pagar. Pero este é un contrato da San Silvestre que se fixo plenamente adherido á legalidade. A seguinte pregunta é en referencia a unha factura de defensa xurídica do REC de marzo de 2025. Entre o listado de facturas de 200.000 euros de servicios sen contrato ou sen crédito que aprobaron en marzo 25, vemos unha factura de representación de defensa xurídica do Concello do mes de dezembro de 1.502 euros. As facturas deste bufet de abogados xa as vimos no 23, polo que se a teñen contratada por contrato menor supera ampliamente o ano de duración e trátase, creemos, dun servicio planificable. E, por tanto, volvemos ao incumprimento da lei de contratos. Queríamos preguntar se a defensa xurídica de máis dun ano por un importe superior a 15.000 euros, se vostede considera que debe cumprir a lei de contratos. E non a cumple. Non a cumple. É un contrato que debería ser en aberto. É que eu si lles digo que temos toda a intención de regularizalo en base a un aforro e incluso no caso de que teñamos que afrontar pagos, que tamén é posible que nos adiramos directamente á defensa da Diputación, no caso de que teñamos que afrontar pagos, tamén hai outra situación da que veño un pouco queimado, faránse eses pagos por prestación efectivamente realizada.
por contenciosos realizados e non un pago fixo durante meses. É unha cuestión na que, sin duda, en algunha ocasión me ten insistido o secretario, e a parte do beneficio legal, eu tamén lle vexo un beneficio económico claro, probablemente nos prestemos ao que ven a ser a defensa da Diputación, pero, aínda no caso de que se faga algún contrato, farase seguramente en aberto e farase, ademais, integrando uns pagos que vayan vencellados en base aos servicios efectivamente prestados, non unha cuantía fixa mensual nin trimestral. Que prazo se estima para que estes contratos É se que regularicen? este contrato non ten que regularizarse, que nunca se vai regularizar. Pero a nova previsión que ve, que prazo... Simplemente, unha vez que estes, os procesos contenciosos que agora mesmo queden resoltos, que é algo que non depende de nós, e para os cales aínda está ela asignada como letrada, unha vez que eso se resolva, xa todo o demais se pasa á Diputación. De feito, nalgún caso xa se vai facendo así por determinadas circunstancias. Entón, unha vez que eso quede resolto, xa se pasa á Diputación e nós, lóxicamente, temos todo o interese en que sexa o antes posible. Vale, e a nosa última pregunta é no referente a decretos dados de contas para o pleno actual. Na lista de decretos vemos un que é o pago da sentenza 110/2025 dun procedimento ordinario que referenciamos aquí. Queremos saber a que se refire e cal foi o importe pagado, porque non nos consta, non o podemos saber. Despois, temos outro decreto de aprobación do expediente de contratación da obra de ampliación da Escola Infantil Os Pillavans, e queríamos saber se hai unha estimación de prazos para executala e se estima a afección ao servizo habitual durante a execución desta ampliación, como se vai levar a cabo a convivencia destas circunstancias. Ben, o pago desa sentencia foi porque durante case 2 anos a un traballador municipal non se lle viñera financiando a antigüedade. E o pago deducido desa sentencia son 410,56 euros. Durante case 2 anos non se lle viña pagando a antigüedade ao traballador, que con todo o seu dereito o reclamou, ao igual que se teñen reclamado tamén outras cuestións que foron desestimadas. A xusticia doulle razón e nós encantados. E despois, con respecto ao decreto de aprobación do expediente de contratación da obra ampliación da Escola Infantil Os Pillavans, a estimación de prazos de execución, ten que estar xustificada, e iso temos dito aquí nalgúna ocasión, antes de finais do 2025. Nos agardamos que agora, unha vez que está contratada, que se poida rematar en outubro ou novembro, pero iso vai depender do contratista. Vai depender do contratista. Nós imos insistir o máximo posible para que remate en torno aos meses de outubro, novembro. Antes de outubro, desde logo, vai ser difícil. A xustificada ten que estar antes de final do ano 2025. Por lo tanto, nese sentido, hai apuro. Estima-se afección ao servicio habitual durante a execución da ampliación? Non. Ese é o que nos trasladan. Preguntas. Cando van comezar as obras da ampliación da escola infantil? Levan xa moito tempo falando sobre estas obras de ampliación, mas gostaríanos saber se hai algo xa encima da mesa. O que nos traslada o contratista é que en 2-3 semanas. Pero ainda hai que firmar a ata de replanteo. Pero en principio iniciaránse as obras en 2 ou 3 semanas. E sobre o remate xa lles expliquei antes aos compañeros do Partido Popular. Unha vez rematadas as obras de emerxencia do Colexio Cruce de Cerceda, hai información de cando se acometerá o resto das obras necesarias e tan demandadas? As tan necesarias obras que afectan a súa infraestructura. Si, é unha obra de cambiar toda a cuberta, que é un compromiso que se obtuvo, que eu creo que foi moi importante nese sentido, pasar un problema cercedense a un problema autonómico, e agora mesmo que están a que a corrección do proxecto. O proxecto ainda non saiu a licitación. Ao estar coa corrección do proxecto, eu xa lle anticipo. Seguramente esas obras van ter que acometelas no verán 2026. Sabemos algo como funciona a administración, eu vexo enormemente complicado, estamos entrando en xuño, que se poden executar durante o verán do ano 2025. Pero están en prazo, porque no seu día Indalecio Cabana,
O que nos trasladou é que se faría en torno ao verán 2025 ou en torno ao verán 2026, dado como é a administración. E foron a reunión bastante tensa, sobre todo nun principio. Eu, nese sentido, sí que comprendín que moitas veces eses plazos danse, porque ben sei o que é o trámite, o que é a administración, todo o que conleva a burocracia. Xa lle digo, eu penso que durante o verán 2025 non se vai executar, porque están correxindo o proxecto. Se o proxecto da central hidroeléctrica reversible que está previsto que se faga na parroquia das Encrobas vai adiante, o lago das Encrobas perderá o seu uso recreativo. Hai algunha previsión do que pasará cos proxectos anunciados no seu día para o goce dese espazo por parte da poboación? Non debería perder eso. Non debería perder o uso recreativo. Ao contrario, debería reforzalo. Porque, lóxicamente, tense que dar unha responsabilidade social corporativa. É o que antes decía, non só se trata da auga do xalo, senón que hai outras cuestións que haberá que ir aprobando. Porque a Cerceda non se pode vir só a sacar beneficio. Tamén hai que vir a mellorar a vida dos veciños e das veciñas na medida do posible. Polo tanto, sí que é compatible. Esa sempre foi unha liña vermella para nós. E o certo é que, de momento, esa cesión dos terreos ao Concello non se dou. O que xustifica, neste caso, Naturgy, é o cambio de equipos xurídicos que tiveron mantendo. Agora falannos do que van resolver con premura. Eu é certo que estou un pouco á expectativa, porque iso xa non o dixeron máis veces, e non aconteciu. Xa deron a palabra en máis ocasións, e non aconteciu. Se a situación non se desatasca, pois tomaremos outras medidas. Porque, lóxicamente, hai aí unha serie de terreo que non se está podendo presentar a fondos europeos e a través deses fondos europeos poderíanse conseguir moitas cousas, pero para poder pedir os fondos europeos unha das casillas que hai que marcar sempre é a disposición do recurso. Alegar esa propiedade do propio recurso, e iso de momento non se pode facer, é o que ten bloqueada a situación. A cesión vai se dar, sin dúda, porque os terreos de Limeixa tamén son un problema para Limeixa. Está no sendo, non cabe dúda. O importante é que sexa asiña, é bo para todos. Eu creo que tamén o están comprendendo. Por parte do BNG sabemos que se pediu a Diputación da Coruña o pago das nóminas de cando menos 3 mensualidades do persoal laboral do noso Concello. Tan mala é a situación financiera do noso Concello, tanta falta de liquidez temos, que agora que está operativos os cargos en intervención a tesourería normalizaronse o cobro dos recibos das actividades promovidas polo Concello. Canto de desfase se levaba no seu cobro? Bueno, diga yo ao informante da miña parte que lle dou moi mala información. Moi mala información. Pediuse o anticipo de 3 entregas á conta dos propios tributos municipais. O anticipo das 3 entregas á conta dos propios tributos municipais. Por qué? Por unha situación que é moito máis importante que calquera outra que teñamos falado hoxe no debate contable anteriormente, que é o feito de que neste momento temos o convenio con Sogama sin firmar. Polo tanto, a liquidación desa primeira parte, que son máis de 300.000 euros, está sin recibir. A priori, vaise firmar durante o mes de xuño, chegará esa liquidación, e é a primeira vez que facemos unha obra de IDAE sin préstamo. Usted recordará aquel pleno no que, ademais, lle teño que agradecer que votara a favor daquel préstamo, non tiñamos aquí unha maioría suficiente, nese sentido hai que poñer un valor, eu recoñecereillo sempre, retirareime da política dicindo, pero todas as obras que se fixeron do IDAE foi con ese adelanto de diñeiro a través dun préstamo. Esta é a primeira vez que estamos facendo unha obra do IDAE sin préstamo. Temos pedido anticipo, pero o Concello adelantou máis de 600.000 euros para ir facendo fronte a esas certificacións. Polo tanto, hai aí unha merma en tesorería que se vai ir resolvendo no próximo mes, pero que nos fixo pedir eso temporalmente para paliar a cuestión, que é unha cuestión planificada, entendida, pero que nos estaba mermando neste momento. Despois, pregunta tamén polo tema dos recibos, que aunque pareza máis simple, é bastante máis complicado. Eu leo-lle textualmente o que me pasan da tesorería, para que o faga. De piscina ainda se vai pasar ao cobro o mes que ven o recibo de xaneiro. De actividades o de febreiro. Do lixo non se aprobou, o padrón vai se facer agora. A axilidade pasa por cambiar algunha ordenanza para modificar a xestión dos tributos e reorganizar o traballo. Leva un proceso que non é sentarse un día e poñerse a picar entre dúas persoas miles de recibos pendentes. Ademais dos expedientes que hai pendentes e o traballo do día a día, teñen que dar un marxe razoable para un traballo retrasado de anos.
que lóxicamente non pode arreglarse nunhas semanas. Esta é a resposta textual que nos proporcionaron, lóxicamente seguiremos insistindo. É certo tamén que se actualizou en maior medida do que era a situación ata agora, pero é algo no que lóxicamente coa máxima premura hai que mellorar. E despois, sobre a outra cuestión, sobre a cuestión dos fondos, decirlle iso. Temos pendente cuidar e nos adiante todo o diñeiro que nos subvenciona e que o Concello ten adiantado, non se pediu un préstamo ao efecto, e temos pendiente tamén a primeira liquidación, que é moi cuantiosa, do convenio con Sogama, que estamos a piques de firmar, e ademais cunhas contías que se van a incrementar. Dito iso, pois unha vez que se resolva, volveremos á plena normalidade, e a decisión que se tomou foi unha decisión, neste caso, simple de confianza, como adiantar os tributos que a propia Deputación nos xestiona, pero que son municipais, que non se trata do tema do personal. Coñezo unha empresa que aplica cuestións de inteligencia para estas cuestións burocráticas e axilizalas totalmente, e recomendolle encarecidamente que me pida o seu teléfono para que contacte con eles. Sabemos do penoso estado no que se atopa a pista que vai dende a Brea en Xesteda ata a pista que lle chaman de Fenosa e que vai parar ao embalse Vilagondín. Tense previsto facer os arranxos precisos desta pista? Cando se van producir estes arranxos? Quero deixar moi claro neste pleno que é grabado que en ningún momento vamos a tomar ningún tipo de contrato cunha empresa determinada. Aquí os procesos de contratación sácanse sempre en aberto ao mellor postor, como debe de ser. Despois, con respecto á obra que me pregunta de Xesteda, está aprobada no pós-2025. Consta como pista da Brea ao límite municipal. Pero seguro que se pode mellorar moito. Eu non lle discuto. Eu son partidario de que así se faga. Eu son plenamente consciente da anormalidade da situación. Plenamente consciente. Agora ben, aínda que non o crea, eu tampouco teño solución para todo. Nin ninguén a tería estando neste posto, que se poden puxar na mellor medida posible. E dito isto, agora deixemos a broma a un lado, obviamente facilíteme todos os contactos que poida, saber sempre é bo, e despois xa se irá contrastando, pero incluso lle pode explicar tamén ao Departamento de Intervención e Tesorería, que estou seguro que tamén neste caso estarán encantados de escoitar as propostas e mellorar na axilidade nese sentido. A vida conta tamén, non cabe dúda, de que pasou por unha realidade moi específica e moi anormal nos últimos anos, que é o que temos comentado. Por parte do BNG, gostaríanos saber que necesidade hai de facer unha estrada nova dende o Esperón ao denominado camping do Lago das Encrobas, cando Meirama ten accesos dende a terceira ronda por 2 sitios, porque hai que desviar os visitantes do seu paso por Meirama, en vez de darlle vida ás parroquias, parece que lle quitamos. Os poucos negocios que hai en Meirama estarían máis que encantados de que a xente visitante pasase por ali, polo centro da súa parroquia. Amén de que a entrada principal está por ali e que non sepamos queren a seguir mantendo. Ou é que esa estrada está pensada para obxectivos industriais? O lago ten múltiples accesos e non se considera necesaria outra estrada nova, pero sí que arranxen a que une a estación vella do tren de Meirama coa nova. Iso sí que melloraría a accesibilidade e mobilidade da xente que vive en Meirama, unindo o núcleo da Picota coa estación nova e a zona deportiva do Piñeiro. Alguén inventou eso. Porque eu, a verdad, cando lín esta pregunta hoxe pola mañá, de feito, chamei-no a vostede, dixen, eu desta carretera non sei nada, eu chamei a estudio técnico, pero hoxe non estaban, porque tiñan día festivo, que ao mellor que houbera algo na AXI, pero é imposible prácticamente que houbera sin ter nós coñecemento. É certo que, eu creo recordar, non o comentei con el, pero fai anos o señor Liñares falara algo desta posibilidade, pero é algo que se quedou absolutamente na nada, Eu penso que alguén se confundiu ou alguén o inventou prácticamente ao 100%. Si quere pode comentar algo sobre tamén esta petición que se fai de arranxar a estrada da estación vella de tren de Meirama cara a nova. En que liña está? A cara ao final. Ao final de todo. Estación vella do tren de Meirama coa nova.
Non é das que peor están, pero bueno, é unha cuestión a valorar. Valorarémolo. É certo que tamén tivo moitos desperfectos aquela zona polo tránsito que hai de Altri, da Madeira, que é un tránsito que no seu día tratamos de gravar para mellorar os ingresos do propio Concello. De momento non se puido facer, pero bueno, podemos estudialo. Podemos estudialo, pero xa lle digo, non me parece das que máis necesidade ten, así é bote pronto, Vemos que se poñen centos de metros de barandillas tanto de madeira como de aceiro nas sendas peonís que está a facer o Concello. Mais a pregunta é, cando van poñer a barandilla da senda peonil de Gandarote? Non viña no proxecto, para min é unha errata, valoraremos a pertinencia de poñela ou non. A entrada que vai dende a rotonda de Cobeláns cara ao parque acuático pola que pasan centros de vehículos diarios leva anos en mantemento. Non está pintado, ar falta de apenas indicacións verticais anticuadas, a menda que poden levar a confusión a moitos usuarios. A quen pertence esa estrada? Vanse facer os arranxos que se precisen? Simplemente me gustaría se pode engadir unha cuestión sobre o da senda da Gandarouta, que ademais, normalmente, cando un proxecto se fai tal cal e despois hai un problema, a responsabilidade é do proxectista. Quero dicir, imagina que houbera un accidente que causara calquera problema. A responsabilidade é do proxectista. Digo no sentido de que nós sempre confiamos no proxectista. É certo que neste caso a min sorpréndeme enormemente que se careza desa varanda. Podemos ir, Francisco, e con outros concelleiros tamén, valorar esa cuestión. Ben, a estrada que vai de Cobeláns ao Acevedo é unha estrada municipal, pero aí dáse unha particularidade. É unha estrada municipal cuxo maior factor de desgaste é unha realidade autonómica, que ten que ver con todo o transporte que, lóxicamente, se dá cara a Sogama e se dá cara ao Acevedo, en moitos casos. E incluso, moitas veces, tamén transporte cara a Ariosa, que tamén pasa algún por aí. Esa é a realidade dese desgaste desa estrada. Entón, a hora de poñer diñeiro público local nalgo que está sufrindo un prexuízo autonómico, pois temos que ser moi prudentes. Que en algún día aprobaremos, sí, o proxecto está feito. Nunca se incluiu nun POS porque era unha cuantía moi elevada. E hai outras moitas demandas que atender e, lóxicamente, meter ese proxecto que sube dos 300.000 euros, andará en 400.000, estoulle falando agora de memoria. É algo que nos houbera paliado moito á hora de facer outras actuacións. Pero teremos que mellorala con diñeiro público e con diñeiro local pedido a través de subvencións, neste caso do POS. Non sei cando será, dependerá un pouquiño de cales sexan as outras demandas e as outras necesidades. Pero é importante resaltalo, porque eu en moitos momentos xa teño pensado cedela. Pasoume pola cabeza en moitas ocasións. Que mal lle vexo? Unha, perda de soberanía. Nunca se sabe o que pode pasar entre a diatriba local e a diatriba autonómica. Por lo tanto, ter toda a soberanía posible e ter puntos de paso é moi importante tamén para ter un certo cerco administrativo que dependa andón. E outra que nunca recollen unha estrada pública se antes non é reparada, se antes non é rehabilitada. Cando a recollen está en situación pois boa, está adecuada. De momento non está. Valoraremos cando se poida facer. Non vai ser a corto plazo, e xa lle digo, unha vez rehabilitada, estudarase se cedela ou non en función do interés local de todos os veciños e as veciñas, que obviamente é o que nos move. Pois nada máis que engadir. Boa noite a todas e a todos.